benvidos a nosa canle sobre a natureza. Ola, benvidos a nosa canle de Curro e Pancha. Ou de Pancha e Curro. Ou de Pancha e Curro. Bueno, pois... hoxe creo que imos a falar sobre o electromagnetismo. Que, por certo, o outro día quedoume clarísimo o tema do magnetismo. Sí, o dos polos. Sí, a min quedoume moi claro iso dos polos, polo Por norte, certo, polo se sur. me está ocurrindo un chiste buenísimo. Por favor, Curro, no, máis chistes no. Ti sabes por que o oso panda non se disolve en auga? Ai, que pregunta máis parva. Pois porque non son polares. Ai, Dios mío, que chiste. Bueno, amigos, isto non ten solución. Imos co tema. Veña, empezamos. Que é o electromagnetismo? Pois é a relación que existe entre a electricidade e o magnetismo. Así de fácil. Noutros vídeos xa falamos da electricidade e o magnetismo, pois agora veremos o electromagnetismo. A electricidade é capaz de producir magnetismo e o magnetismo é capaz de producir electricidade. Imos a ver como. A electricidade, entón, pode producir magnetismo. Ao redor dun circuito eléctrico xérase un campo magnético que é capaz de atraer os metais. E grazas a este descubrimento, o home construíu o electroimán. Imos a ver, entón, que é un electroimán. Pois podémolo construir bobinando un cable ao redor dun cravo e conectando os extremos a unha pila. E comprobamos que se hai corrente eléctrica funciona como un imán, pero se interrompemos a corrente eléctrica desaparece o magnetismo. Así de fácil, podédelo construir vos facilmente. Na vida diaria podemos ver o uso dos electroimáns. Por exemplo, en maquinaria para a construción, como estes guindastres móviles con electroimán para carrexar ferros. Pois agora veremos que o magnetismo produce electricidade. Por exemplo, podémoslo ver nun dinamo das bicis que nos dá luz, ou desas lanternas que hai para que lle das voltas. No dinamo das bicis, o que hai é un imán que xira alrededor dunha bobina de cobre e produce corrente eléctrica e danos luz para a lámpada da bici. Tamén podemos ver outro exemplo nos xeneradores de electricidade, nas centrais eléctricas, que tamén, basicamente, teñen un imán e alrededor unha bobina e ao xirar é capaz de producir electricidade. Bueno, pois Curro, que che parece se hoxe facemos un experimento cos nosos amigos? Sí, é un experimento moi chulo e moi fácil. Sí, chámase electroimán. Sí, imos a facer un imán de algo que non é un imán, é dicir, coa electricidade. Para iso necesitamos unha pila. Ten que ser de 3,7 voltios ou así. ou de 9 tamén, quizáis a de 9 esa Sí. que ten como corchetes vai mellor, Sí. Logo necesitamos un arame de cobre. Sí, un parafuso. Eso é, un parafuso, algo de metal, ou unha punta tamén vale, Vale. Ben, entón, collemos o arame e o enrolamos todo o tempo ao redor do parafuso ou da punta. E despois, os extremos do arame témolos que pegar con cinta adhesiva aos extremos da pila. Aos polos, sí. Aos polos. E con eso xa temos un electroimán, mira, como queda aquí na foto. Sí, mirade. E con eso xa arrimades a calquera... Sí, un clips ou algo metálico. E xa veredes como imanta. Sí. Eu diríamos que o probedes na casa e podedes nos enviar comentarios. Ou unha foto, ou Ou unha vídeo de foto. como funciona. Repasamos entón o que é o electromagnetismo. Dicíamos que era a relación que existía entre a electricidade e o magnetismo. Por un lado tiñamos que a electricidade producía magnetismo. Podíamolo ver con este aparello que lle chamábamos electroimán, que non é máis ca un cable de cobre que enrolábamos a un cravo e o enganchábamos a unha pila. E víamos como a electricidade pois producía magnetismo porque este aparello podía atraer metais como a este guindastre utilizado na construción.
Por outro lado, o magnetismo tamén produce electricidade. Isto podíamolo comprobar cun xerador eléctrico, como que fai funcionar a luz nas nosas casas. Non é máis ca un fío de cobre que ao xirar nun imán prodúcese electricidade e comprobábamolo nun dinamo das bicis, que non é máis que un imán que ao xirar fai que haxa luz no faro da nosa bici. Bueno, chicos, ata aquí o noso vídeo sobre o electromagnetismo. Sí, esperemos que Curro xa non conte máis chistes tan bons. E esperemos que lle tedes a gusta de cando miredes o vídeo. Veña, pois xa sabedes, ata o próximo vídeo, guapis! Chao, churruscos!